volvemos a Bembrive, con Albalea, onde apareceron pintadas ameazantes contra a alcaldesa. De fondo, o descontento dos veciños coas obras na A52. Albalea, imos escoitar a todas as partes, non? Esa é a nosa idea. Esa é a idea, escoitar a todas as partes a situación da alcaldesa Patricia Otero nestes momentos, pero tamén a deses veciños de Bembrive que están desgustados, moitos van perder as súas casas, fincas, natureza. Leni, o caso de teus pais é un dos máis rechamantes, digamos, porque xa é a terceira vez que teñen problemas na súa casa por mor de infraestructuras e de obras deste tipo. Hola, Alba, que tal? Pois mira, os meus pais hai a terceira vez que están afectados. A principios dos 70 lle levaron unha casa que acababan de construir cando fixeron a Nacional 120. No 93, cando lle engadiron 2 carriles máis, tamén lle levaron a parte de diante da finca e agora tocalles outra vez. Pero xa non solo a eles, tamén meus tíos, meus primos, cantidad de veciños, porque se está falando de unhas pouquiñas casas, pero non é así. Toda a xente de Bembrive, veciñas e veciños, estamos afectados. Bembrive e Mos tamén, porque, bueno, nos queren facer un túnel de 3 carriles en cada dirección. Todas as casas e fincas que quedan por riba dese túnel están afectados. Tamén vai haber escombreiras, se van a cargar as augas subterráneas. Logo, imos ter en altura tamén estradas que van a afectar moitísimo na contaminación e a nivel acústico. Entón non son 7 casas nin 20 casas, é toda unha parroquia que imos estar afectados por unha cabezonería, porque nos entendemos que para as curvas de Tameiga se liberalizan a AP9 e fan accesos, entradas e saídas, pois iso estaría resolto. Entón, pois, bueno, todo o que queren facer nos parece desmedido. Agora mesmo estamos no baixo no que eses veciños de Bembrive hoxe se quixeron xuntar para facer máis pancartas para repartir por aí. Xa vedes que son moitos os que se xuntaron con nós esta tarde para traballar arreo e tamén para dar unha resposta a toda esta polémica que se xerou por esas pintadas que apareceron este mércores no coche da alcaldesa Patricia Otero, que falábamos antes, Roberto. Vos enterastes vos, pero non tedes nada que ver con iso. No, por suposto, era o que estábamos antes falando. Nos levamos anos sendo unha asociación que defende esta parroquia e sempre foi dunha maneira cordial e ordenada e respetuosa coa xente contra que protestamos. E ao final, bueno, pois esta obra leva anos de recorrido, pero foi agora que saiu no BOE e por iso estamos en pé de guerra. Non solamente no coche da alcaldesa, tamén apareceron pintadas nalgúnas sinais identificativas da zona das que tampouco tiñades ni idea. No, de feito, a que me contabas ti antes, entereime por ti. Claro, é un pouco feo, a verdade, para a asociación, non? Que sabedes como traballamos e, sobre todo, polos compañeiros que máis están dando callo, pois recibir estas acusacións non sentan ben e, sobre todo, porque non é a nosa maneira de actuar. Hai algunhas fontes que vos están sinalando a vos como os causantes de todos estes actos vandálicos, podríamos decir. Que tedes que dicir con iso? Tedes medo a que iso vos desacredite un pouquiño? Sí, bueno, porque ao final hai xente que ten acceso aos medios de unha maneira moito máis potente que a nosa e o que eles soltan pola boca, pois, por suposto, é difícil de contrarrestalo. Nos onte emitimos un comunicado condenando ese acto e o seguimos facendo e iso sí, nós non imos parar de loitar polo que creemos que é xusto para Bembrive. Pois nós puxémonos en contacto con esa alcaldesa, con Patricia Otero, para preguntarlle como está, cal é a súa situación, que é o que ela pensa, e vámola chamar agora mesmo para intentar moderar un pouquiño esta situación e saber que opina. Vamos a intentar, a ver se nos colle agora. Entendo que vos non falastes con ela, non? Non, onte tivemos un pleno, pero non admitiu nin preguntas nin nada, entón tampouco... Vale, pois imos esperar a ver se nos colle Patricia. Sí. Hola, boas tardes, Patricia. Sí. Que tal? Son Alba, chámote dondo quen anda aí. Mira, quería preguntarche como estás con todo este tema das pintadas no teu coche que apareceron o mércores. Non sei se tes sospeitas e como está sendo isto. Home, pois, como estou hoxe, un pouco mellor que ayer. Ayer un pouco fastidiada, ninguén lle gusta que fagan estos actos, non? Que al final a entidade local, pois é iso, unha entidade pequena que non temos potestade en fagas o vial ou non se faga, non somos os cabeza de turco.
Falaches algo cos veciños de Bembrive? Tes algunha sospeita? Home, sospeita. Todos nos coñecemos, eu podo ter as miñas sospeitas, non podo poñer a boca a ninguén porque non o miramos, pero a ver, bueno, é sospeitoso que tamén pintaran a mesma noite carteles dunha asociación de Bembrive poñendo mercenarios, justo cando a presidenta desa asociación tamén tuvo un altercado en público co presidente de outra asociación que están en contra de Viar e todo iso, hombre, un pouco chocante, faite sospeitar, certeza, non o sabes, evidentemente. Mira, nos agora mesmo estamos con Roberto como membro desa asociación de Bembrive. Non sei, Roberto, se ti queres dicir algo, escoitadesvos mutuamente. Bueno, que si ela ten sospeitas e cree que pode saber quen é que o denuncia a policía, pero pareceme ridículo que non atenda a falar cos veciños e estamos falando disto polo medio da televisión. Nós non temos problema en falar cos veciños, de feito atendemos a todos, que a vos xa vos demos demasiados minutos de gloria, que igual non tiñamos que daros tanto para chegar a ningún acordo. Nós estamos abertos a falar para todos os veciños que queiran falar con nós, non mediante vos, que moitos veciños viñeron a decir quen son esa plataforma. O sea que nós estamos abertos a todos os veciños, non necesitamos a ningunha asociación que medie entre nós e os veciños, somos suficientes. A entidade goberna para todos os veciños porque están a favor do vial, que hai moitos, aunque pense esta xente que son os únicos, non, hai moitos veciños que viñeron a decirnos que están a favor. Incluso se falei con veciños que llevan tirar as casas e danos o seu apoio, non están a favor de nada, non, ni siquiera se fan socios de ninguna asociación deste tipo, ni nada. O sea que o que temos que falarnos cos veciños non por medio de nadie. Nada máis que decir no vial solo é moi fácil, é a opción máis fácil decir no, pero non se pode perder a oportunidade de poñer alegacións, de poñer a prioridade de que no caso que veña os veciños afectados. Patricia, discúlpame un momento, vou intentar intervir, eu quería preguntarvos tamén a ambos cal é o punto discordante entre a asociación e a outra parte? Por que non hai aquí un acordo? Non teño ningún punto discordante, que cada vez que intentamos ter acordo con eles parece que en principio moi ben, salimos dai despois nada, por detrás insultos, falar máis de nós, o sea, non hai forma de chegar a un acordo. A entidade desvincúlase de toda a plataforma, de nada. Nós só vamos a mirar polo ben dos veciños, falar cos veciños e nada máis. Voulle pedir unha resposta a Roberto sobre isto. Home, eu creo que onte nun pleno que non tiña que ver con iso, os veciños querían ter a súa opinión Roberto, perdona, pero os plenos non son para que falen os veciños, sábelo ben. Solo buscar es promover, iso xa é buscar promover líos. Patricia, o que estamos facendo é ridículo. O sea, estamos na televisión discutindo unha cousa que non ten sentido. Roberto, a min dixeronme que era unha entrevista para min, non unha encerrona para falar contigo. A min tamén. Entonces, iso que quede claro, que non teño nada que falar, a min pedirme unha entrevista non para falar contigo. Non, se a min tampouco. Pois xa está todo dito. Vale. No, bueno, grazas a ambos. Patricia, non me colgues aínda, que me quería despedir dicindo que intentamos un achegamento entre vós, para nada buscamos un conflito aquí, simplemente queríamos escoitar as dúas partes. Moitísimas grazas, Patricia, por atendernos, por responder a nosa chamada. Vale, pois nada, gracias a vos por darnos a oportunidade de expresarnos. Nada, grazas a ti. Tamén, por suposto, grazas a Roberto e a toda a veciñanza de Bembrive que se xuntou aquí para facer esas pancartas, para dar a súa voz, para mostrar o seu descontento, porque ao final a vos vaivos a vida nisto, Roberto. Sí, claro, e, bueno, non comparto nin... non sei, pareceme surrealista o que está pasando. Aquí somos un pobo que está loitando e creo que ninguén se sente defendido por esta entidade local menor. E así non lo fan saber moitos veciños e veciñas e non sei, pareceme surrealista ter que falar pola televisión cunha alcaldesa que onte non quiso escoitar os seus veciños. Hoxe foi o último, único achegamento que tuvestes con ela en cantos días? Non, si fai non moito tivemos unha reunión coas asociacións de Bembrive. Parecía que todo iba ben, pero despois de reunirse con Abel Caballero, pois creo que o seu discurso cambiou, a xente o ve así e o entende así,
e nós tamén, eles tampouco fixeron ningún tipo de declaración desmarcándose desas palabras, entón, bueno, a xente ao final quédase co que hai. Xa vos digo, nós non somos nin violentos, nin temos ningún tipo de problema con ninguén, penso eu, pero por suposto lle exiximos aos nosos representantes públicos que nos defendan e que defendan Bembrive. E, home, eu non sei se alguén lle parece ben ou non que vayan romper a parroquia, pero creo que o ben común é o que eles deben defender. Porque, bueno, hai xente que pensa moitas cousas que non son de dereito e non todas as opinións son válidas. Entón, eu creo que hai que ter dous dedos de frente e se ti eres un representante público desta parroquia, o único que tens que facer é defendela. Pois moitísimas grazas, Roberto, e ao resto da veciñanza, tamén grazas a Patricia, e dende logo queda claro pola súa parte que se desvinculan totalmente deses actos vandálicos, que os rexeitan e que non teñen nada que ver con eles. Moitísimas grazas, Alba. Escoitamos os veciños, os representantes desta asociación, tamén a alcaldesa pedánea de Bembrive, e dende logo lamentamos non só que a parroquia se vexa afectada, digamos, por estas obras, senón tamén pero os veciños divididos de algún xeito. Bueno, pois o Gallá teñan diálogo, o Gallá teñan o seu espazo para falar e que atopen algunha solución pois que sexa bo para todos, para a parroquia, para Bembrive.